Genín, que vos pasou aquí? Porque tedes a terra daqui toda levantada. Pues ya ves, aquí ahora con la cantidad de jabalís que hay, pues vienen a comer lo que es, no sé si son las bellotitas que caen de aquí de la palmera, estas... Y después, claro, levantan por lo de las lombrices, que también comen las lombrices. Hainos de todo tipo, pero mayoritariamente ahora son grandes, porque xa as crías xa van medrando, e bueno, o que se ve agora é manada grande. Ya no solo por la acera, que te van por el medio de la carretera. Y si vienen coches tienen que parar, claro. No les queda otra. Como un cas, o sea, dalles igual, mira o que lle están facendo, pítanlles e nin se moven. Vemos agora tamén xustamente ao lado dun parque infantil que está a terra toda levantada. Los veo desde mi casa, a veces a las 2 de la mañana nos tenemos levantado y al lado de la iglesia pues está a lo mejor la madre y las crías, todas están levantando todo, está levantando todo. Pelexan aquí? Sí. Temos aquí as brañas que lle chamamos nós, que se formaron a raíz de que había unhas telleiras aquí, pois agora está en un abandono, con lo cual é un sitio perfecto para esta clase de animais para refuxiarse, claro. Hai máis dun ano facíamonos eco da preocupación dos veciños de Sada pola presenza masiva de xabaríns e a súa incursión en zonas urbanas, pero que a aparición dos porcos bravos vai a máis. Estamos a ver a imaxes gravadas por unha veciña, por Patri, este mesmo domingo. Imaxes gravadas moi preto da casa de Patri. Captou a 2 mandas diferentes de porcos bravos. Contou máis de 10. Patri di que entre a veciñanza hai un temor real de que en calquera momento haxa un ataque, Rocío. É que Patri, de verdade que cada vez que cae a noite ten que sacar a pasear o seu can, morre de medo, por eso moitas veces pide a Genín, o seu amigo, que a acompañe porque ela sola non quere ir. Así que imos a falar xa con Genín para saber como está a situación aí en Sada cos porcos bravos. Genín, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, Genín, é que a túa amiga Patri atopouse cunha manda de xabaríns e ata perseguiron e non tiña escapatoria, non? Sí. Bueno, isto non foi en este vídeo que sale. Foi, non sei, fai uns meses que ela saca o can pois máis ben tirando a noite. Entonces sale do portal, se vai pa a acera e aí na calle xa veu 2 ou 3 xabaríns ao lado do contenedor. Entonces ela cando veu yo colleu medo, o can tamén se puxo nervioso. Entonces se quixo ir hacia un lado e resulta que dieron a volta e foron detrás dela. Ela, claro, toda cagadiña, pois se meteu uns portales que hai onde vive ela, mas está a policía local, e se empezou a esconder por detrás dunhas columnas que hai. Empezou dunha columna a outra hasta que os despistou, claro, e os xabaríns xa marcharon. Ela xa quedou ali máis tranquila. Claro, así foi a cousa. A raíz deste suceso agora, pois Patri non é quen de sair a pasear ca súa mascota soa, ti a acompañas. O que chama a atención destas imaxes gravadas esta mesma fin de semana é que falamos de 2 mandas diferentes de xabaríns, contamos máis de 10 e aparecen a plena luz do día, Genín. Sí, a pleno do día, sí. Isto foi, xa che digo, dunha que estaba gravando, eu nun deles contei sobre 12 e 14. En outra manada, pois había 5, que depois se xuntaron todos. Se xuntaron, non foi como ano pasado, que unha pelexa que gravei eu aquí diante da miña casa. Que ali, bueno, foi demasiado, se xuntaron as 2 manadas e se mataban entre eles. Aquí non, aquí se xuntaron e estaban aí tan tranquilos. Por xa che digo, en plena luz do día, Claro, Genín, por unha zona na que tamén adoita pasar moita xente, pero que ademais creo que ti, no teu propio xardín, ata ti veches un porco bravo fozándoche aí, non? Sí, pois isto xa che digo, fai 15 días estaba eu fumando na ventana e me fijei e andaba fozando por aí. E resulta que o seguinte día volvía a estar e eu aí xa estuve casi ao lado del. Non gravei, pero estuve casi ao lado del. É que se meten ata nas casas. Sí, prácticamente. E agora non baixa moito, é que aquí de momento, aquí no pueblo, só apareceu este, que eu vira. Agora xa che digo, cando lles empece a faltar a comida por aí arriba polo monte, ao final han de baixar para buscar por aquí polo pueblo. Que é como fixeron ano pasado. O ano pasado xa chegou, que era unha barbaridade. Porque, Genín, de que frecuencia de aparición dos porcos bravos estamos a falar, aproximadamente? Pois xa che digo, pois
Ahora xa facía tempo, por lo menos uns 4 meses, 4 ou 5 meses que non aparecían. Pero cando apareceron, e ben, e moitos. Sí, moitos. E a máis xa che digo, e agora queda pouco, e sobre todo pola zona xa de aí arriba, donde grabou o Patri este vídeo, por aí hai moitísimos. Pois Genín, dende logo estaremos en contacto con vos, cos veciños de aí de Sada, tamén contigo, para levar un pouco en conta a ver que é o que está pasando con Xabarís, porque claro, xa non é un nin dous, estamos vendo mandas e dende logo supón un perigo para maiores, para cativos e para toda a xente que pase por ali, porque tamén se pasan con seus cas, podelles embestir. Pois sí, pois a verdade que sí, sabes, un peligro claro que é. E a xente a mellor se confía, e se pon a lo deles e non fan nada, pero son animales salvaxes. Home, eso dende logo, en calquer Genín. momento se poden ir a xente. Dende logo que sí, estaremos en contacto, vale, graciñas por acompañarnos hoxe na Hora Galega. Vale, moi ben, moitas gracias.